E ambas as dúas, o Grupo Popular manifesta xa desde o momento anterior ao seu debate de admisión que estamos dispostos a falar, dialogar sobre elas, discutir as enmendas que se podan presentar en a medida posible, precisamente por tratarse de regras que afectan ao entramado institucional básico da comunidade autónoma, a chegar ao máximo número de acordos posibles. Por tanto, eu entendo que se se ve desde a perspectiva dunha persona que entende que vai a recibir o que lle corresponde a un grupo parlamentario que é o resultado de que unha forza ou varias en coalición concurren ás eleccións e, polo tanto, defenden un conxunto de valores, principios e programas na Cámara, é lóxico que ela entenda que está sobrefinanciada, aínda que esta é unha cuestión que debe resolver a mesa da Cámara, que establece como se distribúen os fondos no Parlamento polos distintos motivos e criterios que se levan aplicando nos últimos 30 anos de historia parlamentaria. Por tanto, será aí, e nós, en xeral, nesta cuestión, temos que actuar con dous criterios. O primeiro é que nos guste máis ou nos guste menos, que sexa consecuencia dunha escisión por un problema interno do grupo de AG, etc. O grupo mixto existe, e na medida en que un representante da cidadanía galega integrada no grupo mixto, eu creo que se lle deben de respectar os dereitos que, como todo representante, como todo parlamentario, debe ter. E, en segundo lugar, lóxicamente, creemos que as circunstancias que acompañan a formación do grupo mixto, que ni siquiera, como decía hai un momento, é un grupo mixto resultante de que un partido político concurrera ás eleccións e tivese 2, 3, 4 escanos e non pudese constituirse como tal grupo, entendemos que, dentro do que é o estricto cumprimento do regulamento, tampouco deberíamos de chegar a acordos políticos que permitisen un trato semellante ao dun grupo parlamentario normal como os que existían na Cámara. Eso, en xeral, é o criterio que eu creo que deberíamos de aplicar. O matiz, o detalle, ou exactamente a medición dese axuste é algo que está a falar a presidenta co resto dos grupos parlamentarios. Eu supoño que, ao final, se fará público o acordo pertinente que, ata onde eu sei neste momento, non hai tomado unha decisión. Unhas declaracións valorando a nova etapa que empeza. Brevemente, para a conta da habitual reunión preparatoria do Pleno, o posicionamento do grupo, reducir o número de diputados en país 75 é obrigatoria a publicación, porque xa falamos de algunhas pinceladas sobre cales son as As asignacións económicas que tiñan os